A Consellería de Turismo da Pobra do Caramiñal pon en marcha viaxes en catamarán pola ría de Arousa. A primeira será unha ruta polo río Ulla. O domingo 19 de maio sairá da Pobra do Caramiñal un catamarán para navegar parte da ruta Xacobeo marítimo fluvial do mar de Arousa e río Ulla, a cal conmemora o traslado do apóstolo Santiago dende Palestina ata Iria Flavia. Ademais, este verán poderase viaxar ás illas do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia dende a Pobra. O 23 de suño viaxe á Illa de Ons cun prezo de 21 euros adultos e 12 nenos. O 30 de suño viaxe ás Illas Cíes, 25 euros para adultos e 15 para nenos. E o 7 de suño viaxe a Sálvora, 20 euros adulto e 10 euros neno. Inclúen ida e volta e ruta guiada. As prazas son limitadas. Pódense reservar no teléfono 986 320 048. Para máis información na página web www.apobra.gal.